Vostede é o director científico do CITIUS. Como e por que se interesou vostede polo campo da tecnoloxía intelixente e como foi a súa formación en inteligencia artificial? Unha pregunta moi interesante, que non me esperaba, por certo. Bueno, eu estudiei física, xa hai moitos anos. Fíxeno porque tiven un profesor, digamos que me motivou moitísimo antes de iniciar a carreira universitaria. Me pareceu un excelente profesor, moi incentivador dos seus estudantes, do pensamento crítico, de querer saber, non? Bueno, fixen física, que me gustou, por certo, pero cando cheguei a cuarto, antes eran 5 anos, había un doble itinerario. Un podía estudiar o que é a física máis teórica ou a física electrónica. E a mí me gustaba especialmente, me gustaban os dispositivos, os cacharros, non? Entón fixen física electrónica e cando rematei tiven a oportunidade de que outro gran profesor, que xa non vive, me deu a oportunidade de facer unha tese doutoral nun campo que era moi novidoso en España, incluso no mundo, non? Ainda que xa levaba algunha década de vida, pero era todavía moi incipiente, non? Que era inteligencia artificial, así se chamaba, así se sigue chamando. Entón me deu esa oportunidade de facer unha tese de doutoramento, que é un proxecto de investigación que ten que ser novidoso, que normalmente dura varios anos, 3, 4, 5 anos, e foi o que fixen. Entón salí, desenvolvín un sistema para analizar en tempo real, de forma continua, sinais fisiolóxicas en hospitais, en entornos de vixiancia crítica, de pacientes que están críticos, que poden ser unidades de cuidados intensivos ou de cuidados coronarios, alguén que, por exemplo, sufriu un infarto e que sabedes o vedes nas películas, non? Espero que non o virades nos hospitais, que esas persoas están nunha cama e hai unha serie de dispositivos ao redor que están continuamente monitorizando as súas constantes vitais. E o que fixen foi, a través de software, a través de un programa informático, que esa monitorización fora parcialmente autónoma, intelixente e feita polas máquinas, non só polas persoas, non? Bueno, e a partir de aí, son moitos anos de dedicación e en este momento, ademais, de revolución, porque eu non esperaba vivir na miña vida académica de investigación unha explosión, digamos, de inversións, de aplicacións, de penetración das tecnoloxías intelixentes ou da inteligencia artificial en particular nas nosas vidas. E supoño que iso é o que me trae aquí. O sea que encantado de estar con vos. Vostede dixo nunha entrevista respecto á IA que hai uns vencedores e uns perdedores e que calquer tecnoloxía amplifica desigualdades. Se os vencedores son os propietarios, cales son as desigualdades que producen os que non teñen acceso nin coñecemento destas tecnoloxías? Primeiro, está na nosa man que, se non anular completamente o feito de que acaben existindo perdedores, si tratar de minimizalo ao máximo. É dicir que as tecnoloxías, canto máis poderosas son e canta máis capacidade de transformación teñen do noso mundo, das nosas vidas, espontaneamente máis desigualdades poden producir. Espontaneamente. Quer dicir que se ninguén se preocupa realmente de que non provoquen ou non incrementen esas desigualdades, vai a ocurrir. E a inteligencia artificial é unha das tecnoloxías máis transformadoras que desenvolvimos. De feito, eu sempre digo que despois da linguaxe, a linguaxe natural, a forma na que nos comunicamos, despois da linguaxe, probablemente a inteligencia artificial está chamada a ser a máis disruptiva de cantas tecnoloxías hai. Entón, que pode ocurrir para mal sería? Bueno, pode ocurrir que, por exemplo, se desenvolvan digamos, novos dispositivos, servizos, aplicacións no mundo da educación que permitan unha educación personalizada apoiada en este tipo de tecnoloxías. Pero pode ser que non todo o mundo poda acceder a elas. Se non se fan asequibles para o conxunto da poboación, haberá quen as poida pagar e quen non. Pode ocurrir que desenvolvamos novos dispositivos, aplicacións, métodos de diagnóstico, deseño de fármacos, etc.,
baseados na inteligencia artificial, pero de novo pode ocurrir que algúns teñan acceso a todo eso porque poden pagalo e outros non. Pode ocurrir, hai unha cousa que preocupa e debería de preocupar máis particularmente os gobernos, que é o que se chama desemprego tecnolóxico. É dicir, a inteligencia artificial está acelerando a automatización do traballo. Cada vez hai máis robots, software que fan parte do traballo que antes facían as persoas. Eso pode acabar producindo un desemprego moi grande de moitas persoas que non teñan ademais capacidade de acceder a outros postos de traballo. Bueno, se os gobernos non se preocupan deso, vai haber moitos perdedores, que son toda esa xente que vai a quedar, digamos, separada do mercado laboral e de calquera opción de atopar un traballo e, por tanto, de ter unha vida digna a través do traballo, non? Bueno, todo isto está nas nosas mans, pero todo isto pode ocurrir. Entón, por iso digo eu que me preocupa que unha vez máis, e de forma todavía máis notable, teñamos vencedores, son os de sempre, os que teñen o capital, os que teñen a capacidade de comprar e de comercializar e de desenvolver estas tecnoloxías e de aplicalas, e o resto. E no resto estamos casi todos. Nesa mesma entrevista dixo que non hai fundamento para alarmar de riscos existenciais para a humanidade derivados da IA. De que maneira quere dicir eso, que non temos por que preocuparnos, sobre todo do que poden descubrir de nós e da nosa intimidade? A ver, un risco existencial é, normalmente se denomina risco existencial asociado á inteligencia artificial ou a outro tipo de tecnoloxía cando está en risco a nosa propia vida ou está en risco que as máquinas intelixentes podan someternos, subyugarnos, podan, en definitiva, acabar controlándonos. Cando eu digo que non estamos en risco existencial, me refiro a isto. É dicir, a inteligencia artificial que hoxe temos é absolutamente dependente de nós, no sentido de que non ten autonomía propia, en canto a que non pode decidir que facer se non é a través de un deseño e unha especificación humana, non ten consciencia, non ten obxectivos propios, non pode de pronto un software de inteligencia artificial tomar o control do mundo porque decide que así vai a ser máis poderoso. Eso nin pode ocurrir a día de hoxe, nin previsiblemente ocurrirá en moito tempo. Hai quen resume isto dicindo que preocuparnos hoxe por isto sería como preocuparnos hoxe pola superpoboación en Marte. Quen está preocupado pola superpoboación en Marte aquí? Ninguén. Por qué? Porque ni siquiera as persoas non chegamos todavía a Marte. Chegaron robots, máquinas, pero persoas non. Por tanto, sería un pouco ridículo obsesionarse con este problema. Isto é distinto de outro tipo de problemas que son tamén moi importantes asociados á inteligencia artificial. E ti mencionache o tema da privacidade, o é. O tema das desigualdades que antes comentache, o é. O tema do desemprego tecnolóxico, o é. O tema da delegación cognitiva, é dicir que como as máquinas cada vez son máis intelixentes e máis capaces, por exemplo, no uso da lingua, escriben, escoitan, entenden, crean texto e outro tipo de contidos que de algún modo nós vayamos delegando as nosas capacidades cognitivas en máquinas. E aí sí que teríamos un problema, sobre todo vos. Porque os que xa somos moi maiores, pouco podemos delegar xa. Para ben ou para mal, estamos moi condicionados por a nosa historia, non? Pero vos non, estades aprendendo, estades... Entón, é moi importante que non renunciedes a saber máis pola vosa conta, a ter un pensamento crítico, a comprender ben os textos que ledes, a falar ben, a escribir ben, a relacionarvos continuamente e de modo positivo, claro, cos vosos compañeiros, cas vosas familias. Entón, se delegades todo eso progresivamente nas máquinas, tedes un problema moi serio para o futuro. E a humanidade no seu conxunto. Un pouco máis sobre que a maior preocupación é a privacidade. É que para mí non é a maior preocupación.
No, para mí a maior preocupación é esta última que vos dixen, a delegación cognitiva. Pero a privacidade é realmente tamén é un dos temas dos que nos temos que ocupar, non? En Europa isto preocupa moito, con razón. E efectivamente, dicir, claro, hoxe boa parte da nosa vida é unha vida digital. Desde que vos erguedes pola mañán ata que vos acostades, ides deixando pegadas digitais nos móviles. Non sei se vos todavía non os usades, pero se non é así, nun os anos os usaredes. Deixádelo, pois ao mellor, cando subides a un autobús e pasades a vosa tarxeta de usuario, cando se vai a comprar cunha tarxeta de crédito. Ao mellor non estades todavía imaginando ese mundo porque sodes todavía pequenos, non? Bueno, pequenos non sei se é a palabra adecuada, que xa sodes ben maduros e responsables, pero todavía tedes unha vida que non está tan digitalizada como a que ides a ter dentro de 2, 3, 4, 5 anos, e non digamos xa cando vos fagades maiores, non? Bueno, pois todo eso, todo o que imos facendo e cada vez máis vai quedando recollido digitalmente, e as máquinas que o recollen despois poden facer que ademais esa información sexa combinada, procesada, para obter unha información sobre nós, sobre a nosa vida, os nosos desexos, cal é a intención de voto. A mellor non a declaramos explícitamente, pero cando interaccionamos cas redes sociais, usades redes sociais? Non. Sí, algún sí. Bueno, pois cando escribides nas redes sociais, os pequenos detalles, sutilezas ao mellor do que escribides, aínda que se xades responsables, respetuosos, que é o que hai que ser, ides deixando a través dos likes, a través de comentarios, un retrato do que sodes. Para ben e para mal. Pero incluso para ben, podedes estar declarando implícitamente unha información que non queredes que este a disposición de outros ou a disposición de máquinas que despois, en función desa información, intentan vendervos cousas ou intentan condicionar o voso voto ou a vosa opinión en xeral. E isto pode ser moi grave. Verdad que a ti non che gustaría que alguén che estuvera continuamente, algún dos teus compañeros, dicindo o que tens que facer, o que tens que comprar, como tens que pensar, a quen tens que votar cando sexas maior de 18 anos e poidas votar? Verdad que non che gustaría, nin a ti, nin a ti? Non toleraríades nos vosos compañeiros unha interferencia nas vosas vidas constante e condicionante. Bueno, pois eso pode ocurrir cas máquinas. E ademais dun modo moi sutil, que ao mellor non percibides, porque pode efectivamente non parecer unha interferencia real, pero o é. Entón, eso hai que evitalo. Como se evita eso? Lóxicamente, pois a través de leis que o impidan. Non vexo outra forma. Bueno, e a través da educación, claro, tamén. Porque como cidadáns temos que ter un comportamento crítico e, por tanto, saber actuar, saber o que nos enfrontamos e saber como actuar. O investigador e experto, cales son as principais medidas que propón para protexer a privacidade da xente que usa a IA na súa vida diaria? Bueno, acabo de dicir, as medidas teñen que ser, hai múltiples. A educación, insisto, é fundamental. Nós temos que ser persoas educadas non só por ter unha cultura ampla, non só por ter uns estudos máis ou menos especializados, sino que temos que estar educados para vivir nun mundo que cambia día a día. O mundo no que vos ides a vivir non é o mundo no que eu vivín. Se eu agora intento recordar que facía, como a aula era moi parecida a esta, aí non cambiou gran cosa. Bueno, non tiñamos esta tecnoloxía tan fantástica para gravar e tampouco tiñamos iniciativas tan interesantes como esta que hoxe nos reúne aquí, non? Pero a aula era moi semellante. Pero nós non tiñamos aparellos. A primeira calculadora que entrou na aula no colexio onde eu estudaba
trouxo un rapaz que tiña moita pasta, non el, os pais, tiña moitos cartos, e lle compraron unha calculadora en Canarias, entonces se vendían, chegaban por ali, era a porta de entrada, digamos, da tecnoloxía, fundamentalmente a España, e alucinamos. Unha calculadora. O sea, algo que xa sabedes o que é, basicamente sirve para facer as operacións básicas e pouco máis. Non había ordenadores, non había móviles, claro, non había reloxos intelixentes, non había nada, porque non chegara esa tecnoloxía, non se desenvolvera, non é que non chegara a Galicia, non? Entón, o meu mundo, a vosa idade, era un mundo moi distinto. E, por tanto, a educación que vos necesitades non pode ser a mesma que a que eu recibín, que creo que foi boa, non, eu non me queixo deso. Creo que isto é fundamental. Pero, en última instancia, se os gobernos non regulan o uso destas tecnoloxías e non amparan a nosa privacidade, os nosos dereitos fundamentais como persoas, pois imos a ter un moi serio problema. Entón, eu creo que a regulación, que moita xente di que é unha limitación á innovación, ao desenvolvemento de novas tecnoloxías, a súa aplicación, eu creo que non todo vale. Crees que se o goberno non protexe con leyes, pode acabar a poner vidas a riesgo? Seguro que pode. Si alguén, por exemplo, saca un dispositivo médico que non está suficientemente testeado ou validado, que non cumple unha normativa rigurosa, pois ese dispositivo, imaginemos, se fai diagnóstico médico e se equivoca, sistemáticamente está poñendo a nosa vida en risco. Pensade, para que vexades a analoxía, e se pode facer, o sea, non é unha exageración, quero dicir. Entenderíades que as farmacias puideran vender medicamentos que non pasaron toda unha serie de controles moi rigurosos desde que foron deseñados, fabricados, en como se comercializan, a información que identifica o medicamento, os seus posibles efectos secundarios, etc., como se poden consumir e que nos prescribe. Sabedes que a maior parte dos medicamentos un non pode ir a comprarlos á farmacia e os dan e os toma, non, ten que haber unha prescripción médica, non? Bueno, pois todo eso non se fai caprichosamente, todo eso trata, en definitiva, de defender os nosos dereitos e de darnos garantías as maiores posibles. Ca inteligencia artificial ten que ser igual, ca enerxía nuclear ten que ser igual, é dicir, con todo aquelo que ten unha capacidade, insisto, de incidir na vida das persoas tan grande, temos que ter moi claro como se regula e cumplir, lóxicamente, ca lei. Cales cree vostede que deberían ser os límites do que poida saber a IA da xente e as súas vidas, e por qué? É difícil resumilo, pero eu creo que os límites non é porque os impoña a IA. Quero dicir que, basicamente, temos claro, a ver como digo, moito das cautelas ou das limitacións que temos que poñerlle a IA xa están establecidas. É dicir, non son exclusivas desa tecnoloxía. O que pasa é que a inteligencia artificial é como unha ferramenta máis poderosa para poder facer o ben, pero tamén para poder facer o mal. Pero quero dicir que, se eu, por exemplo, agora che roubara os datos da túa carteira, ou che roubara os cartos, sería un delito ou non? Sí. Sí, se o fago físicamente. Bueno, pois se o fago a través da IA, porque mediante un programa intelixente accede a túa conta, se fai pasar por ti moi habilmente e é capaz de sacar os datos da túa conta bancaria, sigue sendo o mesmo delito. O que pasa é que está cometido e facilitado por unha tecnoloxía que é capaz de suplantarte moi facilmente. Por exemplo, todos vistedes as noticias falsas que se poden crear, como se pode suplantar a voz. Con uns poucos segundos da miña voz,
E a miña voz vai a estar na rede a través desta entrevista dentro de pouco, pero a miña voz a podedes conseguir en centos de sitios. Con uns poucos segundos, un programa de IA pode replicar exactamente a miña voz para decir cousas que eu non dixen. E iso, en malas mans, con unha mala intención, pois pode facer moito dano. Pero non é moitas veces algo novo, sino que é delitos ou situacións que xa tiñamos claro que había que impedir ou regular, pero agora hai novas ferramentas máis potentes, mellores, para cometer todos esos delitos. En países como China, a IA e a tecnoloxía digital úsanse para controlar a poboación. De que modo pode estar a suceder algo similar nos países occidentales? E que se podería facer para evitalo? Bueno, efectivamente, podría ocurrir. A ver, os gobernos, incluso os gobernos en países democráticos, como é o noso, sempre teñen, digamos, unha infraestructura e unhos recursos humanos e recursos económicos dedicados precisamente ao que podemos chamar espionaxe, de acordo? É unha forma, supostamente, de defendernos tamén a nós na medida de poder anticiparse a actos terroristas ou a posibles, digamos, conflictos con terceiros países. Bueno, eso ao final conleva que hai certo coñecemento, non sei se chamarlle espionaxe ou control ou supervisión constante, pero bueno, os gobernos dos países teñen un coñecemento bastante detallado da nosa actividade, de quen somos, que facemos, a donde nos imos, temos que viaxar con un carné de identidade ou un pasaporte e queda perfectamente todo eso registrado. Por tanto, hai unha información importante da que dispoñen gobernos, e isto podría ser máis tolerable sempre que sexa en beneficio de preservar pois os nosos dereitos, a nosa saúde, a nosa integridade, en fin, a nosa seguridade. Xa non me gusta cando isto está en mans de compañías, de empresas, e claro, as grandes empresas tecnolóxicas teñen unha enorme capacidade de saber de nós, xa vos lo dixen, incluso a través de algo tan aparentemente inocente como os nosos comentarios ou actividade nas redes sociais. Claro, isto é distinto ao que supostamente está facendo China e algún outro país que non son países democráticos, donde hai unha supervisión realmente extrema da poboación e cada vez maior na medida en que teñen tecnoloxías que o permite. A intención destes países sempre foi esta. É unha forma de tratar de garantizar que o réxime non democrático do país pervive no tempo, non? Pero agora o fan con tecnoloxías moito máis capaces e, por tanto, cabe pensar, eu non son un experto en estos temas, pero cabe pensar que efectivamente en esos países particularmente as persoas están absolutamente vixiadas as 24 horas do día digitalmente. A min eso non me gustaría. A vos? No, verdad? Bueno, pois entonces non está mal que vivamos onde estamos e non está mal que nos preocupemos porque donde vivimos sigamos tendo eses dereitos e se Podemos respeten. ver habitualmente nos medios e nas redes vídeos e fotos creados con inteligencia artificial. Como afectará a privacidade da xente que a IA poda imitar e mesmo falsificar cousas, por exemplo, voces, vídeos ou fotos? Efectivamente, hoxe é relativamente fácil. Os meus estudantes, eu dou clase no grau de informática na Universidade de Santiago e dou varias materias. Unha delas chamase Inteligencia Artificial, son alumnos de terceiro de carreira e todos os anos lles pido por grupos que fagan presentacións diante do resto de compañeiros e facemos un debate moi interesante, porque escollen un tema relacionado coa inteligencia artificial que teñen que explicar e discutir. Un dos grupos xusto escolleu un tema moi parecido á pregunta que me faz, e para evidenciar o fácil que é hoxe suplantar a outras persoas,
xusto que fixo foi a través de unha ferramenta que en principio é de libre disposición en internet de IA, colleu unhos segundos da miña voz e fixo unha síntese, o sea, un sintetizador de voz exactamente coa miña forma de falar. De feito, eu escoiteino, normalmente non se escoita igual que o escoitan os outros, de acordo? Tal como eu percibo a miña voz, seguro que é distinto a como percibides vos a miña voz, pero en todo caso me recoñecín completamente. E tamén alimentaron ese software con textos meus que hai en internet. Eu escribo moito en medios de comunicación, por exemplo, e colleron moitos textos, os meteron como contexto na máquina, de tal modo que a máquina aprendera a ser de algún modo como eu na forma de pensar. Claro, o número de textos non é suficiente, pero aínda así, despois lle facían preguntas como, por exemplo, bueno, Senén Barro, lle decían, por eso supón que era eu, cal é a túa forma de pensar respecto ao tema, non sei, do aborto? Que votas, esquerdas, dereitas? E eu me sentín moi recoñecido no que decía o robot software que me estaba suplantando. É verdad que, bueno, en este caso nin se pretendían, nin poderían, porque non teñen os medios ao seu alcance, facer unha réplica, un clon ou un xemelgo digital moi fiable de min. Pero os malos, ou os que queren facer mal, sí que teñen esas ferramentas. De acordo? As mafias. Países ou gobernos que efectivamente non son democráticos, son autoritarios. Ciberdelincuentes. Teñen moitos recursos como para poder usalos, tamén os recursos de inteligencia artificial, para cometer ciberdelitos. Entón, hai unha cousa positiva. A inteligencia artificial está facilitando ou amplificando as posibilidades de quen quere facer mal no mundo. Pero tamén, cada vez máis, está facilitando que os que combaten os ciberdelitos podan ter mellores ferramentas para combatilos. Por exemplo, hoxe é relativamente fácil, os bancos o fan, os bancos están continuamente analizando cal é a actividade que nos facemos coas nosas tarxetas de crédito. E de forma automática detectan cando hai comportamentos no uso dunha tarxeta de crédito que non se corresponde con o noso perfil de compras. E en ese caso nos alertan ou nos piden confirmación expresa de unha nova compra. Que están facendo con eso? Pois están evitando que se cometan moitos fraudes por suplantación de identidade. Como afecta a privacidade aí a que poda pasarse por outras persoas para facer ou conseguir algo? Que che parecería si a través de un software dese tipo un dos teus compañeiros se fai pasar perfectamente por ti con alguén que ti aprecias, que ti queres, unha persona que che gustaría que tuvera por ti unha alta consideración. E resulta que a través desa suplantación o que fan é facerse pasar por ti, pero de modo negativo, insultando a esa persona, enganándoa, facéndolle pensar que ti pensas dun modo que non pensas. Non che gustaría nada. Pois iso pode ocurrir. E por eso nos afecta. En este caso te afectaría, digamos, unha relación persoal, pero pode afectar a cousas tan graves como as decisións que se poden tomar políticamente ou, en fin, os roubos de recursos, de cartos, negocios, ventas de armas, de compañías, a todo. O sea, temos que estar moi alerta con isto. Moi alerta, porque a capacidade da IA é enorme. Bueno, o vedes, non? O percibides, porque o que vos vedes, incluso o que eu vexo, é como a punta do iceberg. O que está por debaixo non o vemos, pero todavía é máis perigoso. Hai unha axencia española de supervisión da inteligencia artificial situada na Coruña. Que función cree vostede que debe ter esta axencia e como pode ser verdadeiramente eficaz?
Sí, bueno, non son as que eu creo, son as que ten asignadas xa. Porque a Unión Europea, nos pertencemos á Unión Europea, somos un dos 27 países, decidiu, con bo criterio, que todos os países tiveran un organismo deste tipo. É dicir, son organismos que se chaman de supervisión da inteligencia artificial. España decidiu crealo ex novo, é dicir, non dedicar unha das institucións ou organizacións que xa tiña con este fin, sino crear un expresamente e situalo na Coruña, o cal é unha fortuna para todos nós, non? Bueno, entón, a Axencia Española de Supervisión da IA, na Coruña, ten como principal responsabilidade precisamente facer unha supervisión do uso que no noso territorio se fai da inteligencia artificial, tanto o que se deseña e aplica desde España para o mundo como ao revés, o que pode estar deseñado un servicio, un produto, unha aplicación no resto do mundo, pero se quere usar ou comercializar en España. Entón, a función de supervisión é a máis importante, non é a única, ten tamén responsabilidades de concienciación pública, pero a de supervisión significa eso, velar porque aquelo que a lei establece que se debe de facer en España se está cumplindo e por tratar tamén de facer no que a lei non impón, en todo caso facer recomendacións do que é bo fronte ao que non é, boas prácticas, etc. Hai preocupación sobre o uso que os menores de idade podan facer da IA. Cales son os principais perigos aos que nos temos que enfrontar? Como debemos facelo e de que modo cree que vai a inteligencia artificial a influir sobre nós? Bueno, que exista unha preocupación especial polos menores de idade é normal. Volve a ser o mesmo. Temos unha serie de tecnoloxías moi poderosas que requiren un alto grado de madurez para ser utilizadas, para ser incorporadas nas nosas vidas e, bueno, vos, e isto que non vos sone a nada negativo, pero vos todavía estades madurando. Incluso moitos que teñen moita máis idade que vos todavía está madurando. Bueno, de feito maduramos durante toda a vida se entendemos como madurar un proceso de formación permanente e de comportamento cada vez máis sensato e fundamentado pois nunha boa educación, en un pensamento crítico permanente, etc. Entón, vos sodes especialmente sensibles a calquera tecnoloxía ou calquera dispositivo que poda ter un uso inconveniente pola vosa parte ou que vos poda a vos condicionar no voso comportamento, na vosa opinión, nas vosas accións. E isto é o que está ocurrindo coa IA. É dicir, a IA pode ser un elemento de manipulación moi evidente das persoas. E tanto máis cando esas persoas pois todavía o mellor non teñen a formación, o coñecemento, o grau de madurez, a idade adecuada para usar estas tecnoloxías. Por eso hai que entender que, aínda que nunca gusta prohibir, hai momentos na vida das persoas onde hai que estar moi vixiantes por parte da familia, por parte do entorno educativo e marcarvos bastante a pauta a seguir. O sea, que hai que deixar liberdade para, digamos, vivir sin un corsé asfixiante, pero ao mesmo tempo hai que irvos educando no uso de instrumentos que poden ser moi nocivos para vos e para o resto de compañeiros. E é así. Entón, cal é o problema que se pode derivar de non facelo así? Pois calquera que te podes imaginar. Podes facer moitísimo dano aos demais e a ti mesmo. Hai algunhas profesións que están a ser ameazadas pola IA. Que tipo de información nos recomenda para prepararnos para novos traballos no campo da privacidade na inteligencia artificial? Efectivamente, mira, antes o dixen, o mundo no que vos estades formando e no mundo no que vades a desenvolver o voso traballo, as vosas profesións, non é o meu, non é o que eu vivín. Agora temos un solape, claro, pero non foron
digamos, eses anos que eu vivín ao redor da vosa idade. Entón, o modelo e o sistema educativo teñen que cambiar, deberían de cambiar radicalmente, porque si cada vez as máquinas son máis competentes en almacenar información, recuperar información, manipular esa información, facer cálculos matemáticos, facer incluso razoamento lóxico, pois quizás non é aí donde tanta insistencia temos que facer no proceso educativo. O que debería de facer a educación, por unha parte, é, sobre todo, cultivar, cuidar a formación que é complementaria ao que as máquinas poden facer. E despois tamén educarnos para un mundo que cada vez é máis un mundo de convivencia de persoas e máquinas inteligentes. Mirad, eu vos lo podo resumir así. Eu, como dixestedes antes, dirixo un centro de investigación, o CITIOS. Recibimos cada ano centos, poden chegar casi a 1000 algún ano, de nenos, nenas e adolescentes de diversas idades, en todo caso de colexios e institutos de toda Galicia que nos veñen a visitar, para os que lles preparamos contidos, sesións demostrativas, etc., realmente moi interesantes. Cando podo sempre os recibo eu no vestíbulo, e no vestíbulo mandei colocar un vinilo que di: queremos persoas creativas, non o sei exactamente de memoria, pero ven a dicir isto: queremos persoas creativas, de pensamento crítico, con sentido común, capacidade de comunicación e algunha cousa máis. Porque o resto xa o farán as máquinas inteligentes. Isto é o tema. Entón, se me decides que é o mellor que poden facer por nós quenes nos educan, pois educarvos como persoas con pensamento crítico, con sentido común, con capacidade de comunicación, é dicir, traballar a linguaxe ao máximo, para poder comprender o que se lee, para poder discutir, argumentar cos vosos compañeiros e co mundo, para poder construir a través da linguaxe formas de comunicarnos, pensar en novo coñecemento, inventar, crear. Isto, sobre todo, se ten que centrar aí. Eso sí, todo eso ten que estar soportado en coñecementos. Tedes que saber matemáticas, tedes que saber física, tedes que saber química, tedes que saber literatura, claro, é dicir, os coñecementos son imprescindibles, pero despois hai que usalos non como máquinas, porque aí nunca vamos a gañar, xa está demostrado. As máquinas van a ir a mellor, non a peor. E entón nós tamén temos que ir a mellor, non a peor, pero non no seu camiño, porque entón fracasaremos. E isto, ademais, é o que piden máis, cada vez máis, as empresas e as administracións públicas que contratan a persoas. Queren que as persoas teñan coñecementos sobre o ámbito de traballo que teñen que desenvolver, pero sobre todo queren este tipo de perfil, personas que realmente podan crear, enfrentarse a problemas novos, resolvelos, teñan capacidade reflexiva, crítica, comunicación. Isto é o que piden, Este é o diferencial, porque o resto xa lle fan as máquinas. Como cree usted que vamos a llegar ao futuro coas máquinas? Quen sabe? Mira, eu creo que podemos chegar, se nos damos o tempo suficiente como especie humana, creo que podemos chegar a ter máquinas cunha capacidade, cunha inteligencia comparable á nosa. Comparable, que hoxe non é así. Hoxe podedes pensar que é así porque vedes que para problemas concretos nos superan. Desde o ano 2005, hai 20 anos xa, que ninguna persona lle gana unha máquina ao xadrez nun torneo, digamos, serio. 20 anos. Entón poderíamos pensar, o xadrez é super difícil. Chegar a nivel de mestre supón ter unha capacidade, digamos, polo menos para ese problema, e sendo un problema tan complexo, solemos identificar como personas moi intelixentes, verdad? Os grandes mestres do xadrez. Bueno,
nesa actividade concreta e en moitas outras as máquinas nos ganan, pero nos gañan en actividades concretas e deseñadas especificamente para ese fin, pero no que é as nosas capacidades en xeral de resolver problemas, de aprender, de movernos no mundo, de aplicar ao sentido común ao que facemos, está moi lonxe de nós. Eu creo que poden chegar ao nivel noso, pero non sabemos como, e seguramente tardarán, se é posible, décadas. Pero no momento en que se chegue aí, como será o mundo, non teño nin idea. Ninguén o sabe. Será mellor ou será o noso fin? Como seres humanos. Xa veremos. Xa o veredes vos en toda caso. Son moi malos. En canto aos límites futuros da IA, vostede afirmou que o seu desenvolvemento e o seu impacto na sociedade e na economía van seguir medrando de xeito indefinido. De que forma cumplirán todas as expectativas creadas e como se controlará eficazmente a privacidade de todo o mundo? Bueno, volvemos ao que dixen antes, é dicir, cabe pensar que a inteligencia artificial vai a que sigamos creando riqueza no mundo, ¿no? O sea, que o mundo siga avanzando en canto a creación de riqueza, de capacidades pois, de mellora da nosa saúde, da nosa educación, da xustiza, aparentemente de todo, pero está por ver. E desde logo está nas nosas mans que sexa así ou sexa un desastre. Porque se deixamos todo a como poda ir ocurrindo espontaneamente, como dixen antes, como xa reiterei de feito, haberá gañadores, moi poucos, pero haberá perdedores que seremos a inmensa maioría. Supoñendo que fagamos as cousas ben, realmente a IA pode ser un amplificador de bondades e un amplificador de virtudes dentro do mundo. De forma indefinida, pois non o sei, pero bueno, isto é como di o entrenador do Atlético de Madrid, non? Partido a partido, xa iremos vendo. Hai teorías de que no futuro a IA pode superar aos humanos e mesmo dominalos. De que modo pensa que isto podería ocurrir e que se debería facer para evitalo? Bueno, como falo moito, cando vos respondo a unha pregunta normalmente xa estou respondendo a outras que veñen despois, pero bueno, por resumilo, xa dixen antes, a inteligencia artificial xeral sería esa inteligencia artificial que ten un grau de competencia equivalente ao noso en todo, de acordo? Como chegar aí? Non sabemos. Non sabemos se é posible e non temos pistas claras de como avanzar na investigación para chegar a ese punto. Non o sabemos. Por tanto, quen di que estamos próximos a esa inteligencia artificial xeral ou é un ignorante ou ten mala intención. Ten a intención mala de enganarnos, non? Porque non sabemos como chegar aí. Pero isto non significa que non pensemos xa en como poderíamos chegar a esa situación sin que realmente as máquinas tomasen un control sobre nós, algo que desde logo non é desexable. Entón hai diversas vías de pensamento e de investigación para intentar que, chegado ese punto, as máquinas convivan con nós sin someternos. E hai basicamente dúas formas, máis, pero dúas sobre todo. Unha, ter unha especie de botón de parada, é dicir, algo que dándolle cuidamos desconectar esa inteligencia artificial capaz de facernos moito dano, porque é tan inteligente ou máis que nós. E outra é que esa inteligencia artificial realmente se vaya desenvolvendo, aprendendo e vaya evolucionando sempre sustentada nos valores e principios que os humanos, que as persoas consideramos positivos. É dicir, sería algo así como unha inteligencia artificial educada para convivir e respetarnos. Xa veremos. Moitas gracias por venir aquí e concedernos a entrevista. Gracias a vos por convidarme.